Pois hoxe en Lugo estamos facendo unha campaña informativa acerca da posición do Bloque Nacionalista Galego a respeito da contrarreforma laboral que está poñendo en marcha o Partido Popular. Esa contrarreforma laboral, na nosa opinión, non é unha medida illada, forma parte dun paquete de medidas que está impulsando o Goberno Central, o Partido Popular, o señor Rajoy, naturalmente dictadas todas elas nunha mesma dirección, que consiste basicamente en seguir saqueando o pobo, saquear o pobo, roubar o pobo para seguir enchendo as bolsillos, as bolsos da banca, ¿no? A reforma laboral se lle sucede pois a conxelación do salario mínimo interprofesional, a baixada real das pensións, etcétera, etcétera, ¿no? No caso que nos ocupa esta reforma, o único que vai a traer consigo é facilitar o despedimento de traballadores e traballadoras, e ao final, ademais, conseguirá un fin que persigue esta reforma, que é abaratar os salarios, conseguir unha baixada salarial xeralizada. Polo tanto, é mala para o conxunto de traballadores e traballadoras, porque terá efectos negativos, en fin, desde o punto de vista salarial tamén de dereitos, porque os dereitos ao final deixaos en man dos empresarios, pero tamén terá consecuencias negativas para a economía en xeral, ¿no? Nós sabemos que hai pequenos e medianos empresarios e autónomos que están a valorar positivamente esta reforma laboral, pensando que será unha vía para solucionar os problemas que en este momento teñen. Sin embargo, nos invitamos a reflexión, ¿no? A baixada de salarios que provocará esta reforma conllevará inevitablemente a baixa no consumo. E esa baixa no consumo, ao final, perxudicará notablemente a pequenas e medianas empresas e autónomos, ¿no? Polo tanto, estamos diante dunha nova medida regresiva do Partido Popular que non vai solucionar absolutamente nada. Bueno, tan descarada é esta posición do Partido Popular que o propio señor Rajoy nos di que durante o 2012, con esta reforma laboral en marcha, haberá no Estado español 600.000 parados e paradas máis, ¿no? Por si non fora suficiente análise que dentro do punto de vista do Bloque Nacionalista Galego podemos facer. Polo tanto, nos opoñémonos rotundamente, frontalmente a esta reforma. Nos tampouco creemos que sea unha reforma negociable, non hai nada máis que negociar que a retirada da mesma, ¿no? Esa é a nosa posición e por eso estamos hoxe nas rúas de Lugo, ¿no?